O Concello de Cambados súmase un ano máis ao programa Galegas Dixitais, unha formación financiada pola Consellería de Igualdade a través dos fondos europeos que vai destinada ás mulleres para axudar a rachar coa fenda dixital. O curso, en total, ten unha formación e unha carga lectiva de 120 horas e, como dicía, o primeiro módulo é de competencias digitais básicas, o segundo módulo de competencias digitais xa avanzadas e un terceiro e último módulo sobre competencias digitais para o emprendemento, que é o obxectivo final deste curso, non? Favorecer o emprendemento. O programa busca formar a mulleres desempregadas para axudar a súa inserción laboral. Por ese motivo vai dirixido especialmente a desempregadas. Se non se cubrise, que non creo que sea o caso, se podería optar a participar outra xente, pero en principio vai destinado a desempregadas e para tratar de reducir ou de anular a brecha digital que existe nas zonas rurais e especialmente entre as mulleres. Este é o terceiro ano no que Cambados se suma a este programa. A formación xa axudou as mulleres das dúas anteriores edicións. Varias das participantes cos que tivemos contacto ao remate do curso tiñan xa ideas de emprendemento, incluso unha xa estaba montando a súa empresa e supoño que lle vería moi ben esta formación, este empujón. A inscripción é gratuita ata completar as prazas dispoñibles e está aberta a través dos teléfonos de contacto facilitados polo Concello ou por correo electrónico no enderezo info@araformacion.es. As participantes recibirán, ademais, un ordenador portátil.